O Goberno de Vilagarcía levará ao pleno deste mes o convenio con Augas de Galicia para a ampliación da depuradora. O proxecto terá un custo de 31 millóns de euros, dos que o Concello terá que aportar 6. Dado o elevado desta contía, o Goberno local chegou a un acordo coa Xunta para financiar con fondos propios a súa parte, achegando 600.000 euros ao ano durante 10 anos. Que tal, saudos? O alcalde agarda que esta proposta sexa aprobada por unha ampla maioría da corporación. Vémolo de contado despois dos titulares. Cando se fan 2 anos da chegada do Partido Popular de Ángel Moldes ao goberno de Poio, o alcalde teno claro, o municipio está no seu mellor momento. O rexedor asegura que o Concello está a consolidar a súa transformación, contando con proxectos e subvencións en marcha doutras administracións por un valor de 12 millóns de euros. O BNG insta a Xunta a promover instalacións dedicadas á semente de bivalvo de cara a favorecer a recuperación do marisqueo. Os deputados nacionalistas Rosana Pérez e Óscar Insua visitaron esta mañá o criadeiro que a Confraría de Noia ten no Freixo para coñecer o proceso de produción. Rianxo continúa coa licitación de obras de cara a ampliación da súa rede municipal de abastecemento de auga. Neste caso, as actuacións levaránse a cabo en 3 núcleos da parroquia de Taragoña, Fachán, A Coviña e Chorente. En Pontevedra este ano o orgullo vivirase dun xeito especial. A programación coincide en plena celebración do Multiesport de Triatlón e o Concello quere aproveitar a ocasión para presentarse como unha cidade segura e respectuosa. A cita central será o día 28. Ademais da festa na Alameda, celebrarase a manifestación reivindicativa baixo o lema "Nin un paso atrás, nin unha letra menos". E Vilanova será un ano máis o punto de inicio da Ruta Quetzal. A expedición na que van participar 200 mozos e mozas partirá o día 29 de xuño deste municipio co Camiño de Santiago como gran protagonista. Percorrerán os concellos de Mar de Arousa e mesmo farán un treito da Ruta do Padre Sarmiento. Asuntos que vemos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. O Goberno de Vilagarcía levará ao pleno deste mes o convenio con Augas de Galicia para a ampliación da depuradora. O proxecto terá un custo de 31 millóns de euros, dos que o Concello vai ter que aportar 6. Dado o elevado desta contía, o Goberno local chegou a un acordo coa Xunta para financiar con fondos propios a súa parte, achegando 600.000 euros ao ano durante 10 anos. O alcalde agarda que esta proposta sexa aprobada por unha ampla maioría da corporación. Despois de anos de trámites, o proceso para a ampliación da depuradora de Vilagarcía está un chisco máis preto. O Concello de Augas de Galicia chegará a un acordo para o financiamento do proxecto que ascende a 31 millóns de euros. Vilagarcía terá que achegar 6 millóns a estas obras, unha elevada contía que terá que ser ratificada polo Pleno Municipal. O Grupo de Goberno levará a sesión ordinaria deste mes o convenio que se chegou coa Xunta para facerlle fronte a este investimento. Ten que ir obligatoriamente ao noso Pleno Municipal, pois sería unha cuantía de 627.866,06 anualmente durante 10 anos, de 2026 ao 2035. O alcalde agarda que o convenio sexa aprobado por unha ampla maioría do pleno, tendo en conta ademais que vai afectar os orzamentos da actual corporación e das vindeiras. Varela recoñece o esforzo, pero engade a cidade non pode renunciar á ampliación da depuradora, nin tampouco aos fondos europeos. Vai a ser un esforzo económico moi importante. Agora tamén digo que esa ampliación da depuradora pois é algo que non é necesario para esta cidade. Vilagarcía creu, é necesario pois ter unha boa depuración. E dende logo dixemos en todo momento que non vamos a deixar pasar a oportunidade de aproveitar tamén eses fondos europeos. Así que a partir de 2026 Rabella terá que reservar todos os anos unha partida de algo máis de 600.000 euros para pagar e dar. O alcalde apunta que, dada a solvencia das contas nestes momentos, tamén se podería botar man de remanentes. En último caso, pedir un préstamo. Que si ten que haber un compromiso, eso que vai a aprobar o pleno, de que se vai a controlar isto vai a ter que sair dos nosos orzamentos. Se ao final o sacas é necesario pois cubrir outras cousas, pois ao mellor nun futuro habería que tirar dun préstamo. Ademais deses 6 millóns que aporta Vilagarcía, a Xunta chega a dar 10 millóns e outros 15 proveñen de fondos FEDER. O proxecto chegado ao momento terá que ser licitado pola Xunta cunha estimación de que as obras duren entre 3 e 4 anos.
Pontevedra aumenta a última modificación de crédito negociada por BNG e Partido Socialista. Cadará aos 28,2 millóns de euros, ao redor de 300.000 euros máis do previsto. Un incremento que permitirá incluir novas obras neste financiamento. Así, o 58% destes cartos, ao redor de 16,7 millóns, destinaránse a investimentos. Son, por exemplo, os 3,3 millóns para executar as obras do novo parque de Ernesto Caballero ou os 5,5 millóns para a rehabilitación estructural de firmes en todo o municipio. Pola súa banda, actividades festivas, culturais ou deportivas recibirán máis de 6,1 millóns. Entre elas, haberá 1 millón de euros máis para o multiesport. As festas de verán recibirán 150.000 euros e a Feira Franca 225.000. Tamén se inclúe nesta partida o convenio para a piscina olímpica. O resto, case 6 millóns, permitirán deixar a débeda do Concello a cero, amortizando os 8 créditos bancarios que ten vixentes na actualidade. Tempo de facer balance no Concello de Poio. Cando se fan 2 anos da chegada do Partido Popular de Ángel Moldes ao goberno, o alcalde teno claro: Poio está no seu mellor momento. O rexedor asegura que o municipio está a consolidar a súa transformación, contando con proxectos e subvencións en marcha doutras administracións por valor de 12 millóns de euros. 2 anos despois da súa chegada á alcaldía de Poio, o popular Ángel Moldes considera que o concello está no seu mellor momento. Cando decimos que Poio está no seu mellor momento, primeiro nos referimos ao número de inversións históricas que está recibindo o noso concello, as iniciativas privadas que cada vez son as que máis apostan, e como non tamén o crecemento que está sufrindo o noso concello. É dicir, somos da comarca de Pontevedra o concello que máis medra despois do que é a cidade, como é algo normal polo número de habitantes que de por sí xa ten a propia cidade. Segundo o rexedor, o municipio está a consolidar a súa transformación, cambios que son posibles en gran parte grazas aos 12 millóns de euros en investimentos de outras administracións que están previstos. Son, por exemplo, a humanización de Campelo a Seara, a senda entre Chancelas e Conbarro, varias actuacións en parques infantís ou o impulso ao polígono industrial de Fraga Moreira, tamén a transformación da Barca. E o primeiro que vai a supoñer ese plan de humanización, primeiro é integrar todo o que é a zona da Barca con Pontevedra, dar unha accesibilidade e de alguna maneira activar toda esa zona. É dicir, resulta curioso que foi anunciar esta actuación e a cantidad de iniciativas que se empezaron a poñer en marcha ao redor da zona da Barca. Moldes tamén destacou a xestión do seu equipo á hora de ampliar os aparcadoiros dispoñibles no municipio e no referente ao contrato da auga. Un acordo que asegurou vai permitir 15 millóns de euros en investimentos na rede de servizos e saneamento. Logo, para nós era fundamental ese novo contrato do auga. Por qué? Porque ese novo contrato de auga iba a dar resposta a esas zoas que non teñen nin auga nin saneamento. No noso contrato o que facemos é, hai 2 fases, un primeiro ano que de alguna maneira obriga a empresa a facer as 3 actuacións prioritarias, actuacións na Caeira, actuacións en Vilariño e en Fraga Moreira, e ao terceiro ano teñen que estar executadas todas as obras. A unidade de atención temperá para menores de 6 anos, os avances no primeiro centro de día de Poio ou a baixada de impostos como o IBI son outras das cuestións destacadas polo alcalde. A importancia de traballar de forma transversal. É moi importante que aquí nadie di isto é da área de cultura, isto é da área de medio ambiente, isto é da área de urbanismo, isto é da área de turismo. Non, é dicir, isto é do concello. Poio é máis dinámico e máis vivo que nunca. E eu creo que algo moi importante, estamos no ecuador do mandato e o mellor aínda está por chegar. En canto ao investimento privado, Moldes destacou o interese de empresas como o supermercado Lidl, tamén a organización de eventos de primeiro nivel como a saída de la Vuelta a España dende Poio, que se celebrará en setembro. O BNG insta a Xunta a promover instalacións dedicadas á semente de bivalvo de cara a favorecer a recuperación do marisqueo. Os deputados nacionalistas Rosana Pérez e Óscar Insua visitaron esta mañá o criadeiro que a confradía de Noia ten no Freixo para coñecer o proceso de produción.
Nestes momentos de crise que atravesa o marisqueo cunha caída da produtividade que pon en risco o futuro do sector, é urxente a toma de medidas que permitan reflotar a actividade. Nesta liña, o BNG aposta pola produción de semente autóctona de ameixa e berberecho a través de instalacións como o criadeiro do Freixo. Se a Xunta de Galiza pois impulsara e apoiara proxectos como este, seguramente que teríamos menos problemas. É dicir, o cambio climático, efectivamente, e outras circunstancias producen, fan que se poden ter pois, problemas como teñen en Camariñas, pero con proxectos como estes, é dicir, axudan muitísimo a que eso non se produza. Nós non é a primeira vez, nin a segunda, nin a terceira, que solicitamos precisamente que a Xunta fomente sementeiras ou ben públicas ou ben semipúblicas, precisamente para que aquí haxa criadeiros, porque Galiza non se autoabastece. Galiza, e o vemos cada vez máis, trae individuos, trae sementes de fora e, polo tanto, nós iso é o que queremos tratar de evitar. Insisto, e iso non se consigue de un día para outro e tampouco se consigue se non hai un apoio decidido da Administración. E nós pensamos que Galiza, que era, porque xa hai que empezalo a decir en pasado, pero pode volver a recuperalo, que era un referente marisqueiro en toda Europa, ten que volver a selo precisamente, e unha das pautas principais ten que ser producir e tratar co tempo de autoabastecerse. Acompañados por responsables da Confraría e do BNG na comarca de Muros Noia, os parlamentarios Rosana Pérez e Óscar Insua visitaron as instalacións e coñeceron as diferentes fases do proceso produtivo. Explicoulle as fases de reproducción, desde que collemos os pais e as nais dos nosos bancos marisqueiros, hasta facer semente, e depois leválo a prenjor de as bateas e sementar babosa, ameixa fina, ameixa xapónica, algún berberecho e ostra. E o senador do PP, Manuel Ruiz, volverá a defender na Cámara Alta unha iniciativa que recolle as principais demandas do sector do mar, entre elas a exención fiscal de ata 60.000 euros para barcos con bandeira española que faenan en augas internacionais. Outra das principais preocupacións reside na necesidade de garantir o relevo xeracional, polo que os populares demandan medidas para facilitar a obtención de títulos, especialmente no que respecta a traballadores con experiencia no mundo do mar. Exixen tamén a revisión das condicións para a homologación de títulos de outros países e adaptar a formación ás necesidades do sector, facilitando a cualificación dos tripulantes. Neste sentido, aposta por un marco estatal único e armonizado de titulacións náutico-pesqueiras que garanta o seu recoñecemento automático en todo o territorio español. A Deputación de Pontevedra dá luz verde ao expediente para a contratación da mellora da mobilidade peonil na estrada provincial que une Baión e András, en Vilanova de Arousa. A actuación ten un orzamento de preto d'1 millón de euros e será financiada ao 80% polas arcas provinciais. O Concello vilanovés, ademais do 20% restante, achegará os case 20.000 euros necesarios para as expropiacións. Con esta actuación búscase poñer fin aos problemas de seguridade viaria desta estrada que conta cun denso tráfico rodado e movemento de persoas. Así, construirase unha senda peonil en formigón coloreado pola marxe esquerda nos primeiros 500 metros. Ao tempo crearase unha zona de convivencia entre peóns e vehículos nos últimos 60. Ademais, instalarase unha canle de formigón para recoller a auga da chuvia. Renovaránse o aglomerado e realizarase unha correcta sinalización horizontal e vertical. Aquí a actuación abrangue un treito de case 600 metros, concretamente desde o punto kilométrico 0 ata o 0 máis 560, e vaise executar unha senda peonil, renovar o aglomerado e realizar a correcta sinalización horizontal e vertical. Así que, unha semana máis, seguimos aprobando máis recursos para os que os 1.700 kilómetros de estradas provinciais estén nun perfecto estado e, sobre todo, que melloren as condicións de seguridade da que se aproveitan tanto os peóns como os vehículos. Rianxo continúa coa licitación de obras de cara a ampliación da súa rede municipal de abastecemento de auga. Neste caso, as actuacións levanse a cabo en 3 núcleos da parroquia de Taragoña, en Fachán, A Coviña e Chorente.
O Executivo rianxeiro segue co seu plan de mellora de servizos, coa licitación de varias actuacións que teñen como a principal finalidade a ampliación da rede de abastecemento de auga municipal. Neste caso, os proxectos a desenvolver levaránse a cabo na parroquia de Taragoña, afectando os núcleos de Fachán, A Coviña e Chorente. Nas próximas xornadas iniciarase tamén unha obra, un importante proxecto na parroquia de Taragoña que contemple 3 actuacións para ampliar a rede de abastecemento en 3 zonas, na zona da Coviña, na zona de Chorente, entre Chorente e Outeiro, e tamén na zona de Fachán. As 3 actuacións que contan cun orzamento de preto dos 90.000 euros completaránse tamén con outros proxectos pendentes de licitación para a mellora da rede municipal de abastecemento de auga cara a outros puntos do concello. Temos encima da mesa máis actuacións neste sentido, que nos próximos meses así que tamén teñamos o visto de praxe da Diputación, porque fundamentalmente quen financia moito destes proxectos a través do plan de obras, pois unha vez que teñamos o visto a praxe da Diputación, así como outros permisos sectoriais correspondentes, pois irán saindo tamén outros proxectos no mesmo sentido, que teñen que ver na mesma parroquia de Taragoña, pois a ampliación da rede de abastecemento dende Corques cara ao final da parroquia en dirección ao Araño, tamén a dotación de redes de abastecemento e saneamento en Villanustre, en Asados, en Vilas, tamén neste momento fíxose metade do núcleo, queda a outra metade por abordar, e iso tamén xa foi un proxecto que se trouxe a pleno e que se levará a cabo no ámbito do POS, tamén na parroquia de Leiro, nos núcleos de Ora e Meiquís, tamén se fará esa ampliación de rede, no marco dun proxecto semellante que xa veo a pleno, que tamén xa ten o seu financiamento, cuestión de meses que vai avanzando e que se poida ir executando, non? E seguimos en Rianxo porque dende o Concello informan tamén da recepción dunha achega por parte da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes da Xunta por importe de uns 12.000 euros para o cofinanciamento do Servizo de Vixilancia e Salvamento nas praias durante a tempada de verán. A axuda permitiralle ao Concello a contratación de varios socorristas durante os meses de xullo e agosto que prestarán servizo na praia de Tanxil, como se fixo o pasado verán. E o Concello de Noia inviste 180.000 euros na rehabilitación do núcleo de Castro Lampreiro. Ademais da mellora do empedrado, procederase á recuperación de diversos elementos patrimoniais como a fonte e o lavadoiro, nunha contorna con gran atractivo paisaxístico. Neste momento estáse executando tamén no Castro Lampreiro un investimento en torno aos 180.000 euros que supón o empedrado, adoquinado e rehabilitación de determinados elementos da fonte, lavadeiro e digamos a mellora dese núcleo rural de o Castro Lampreiro. Vai a experimentar unha transformación significativa, unha actuación na que se recurre fundamentalmente á utilización de pedra, adoquín e formigón e que supón que un dos núcleos que ten unha serie de vivendas en pedra que supón un punto de paso hacia a central hidroeléctrica do Tambre, hacia digamos un enclave que paisaxísticamente ten un atractivo importante, pois vaise ver mellorado con esta actuación que se está desenvolvendo. E a volta da publicidade falamos da edición de 2025 da Ruta Quetzal, que de novo ten a Vila Nova como punto de inicio. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A conselleira de Economía e Industria estivo esta mañá nas instalacións de automoción La Junquera en Vilagarcía. A empresa colleuse a liña de préstamos da Xunta para PEMES e autónomos da que recibiu medio millón de euros. Trátase dunha convocatoria do IGAPE que estará aberta ata o vindeiro 30 de setembro. Nos seus primeiros 5 meses dende que se convocou, contabiliza case 900 solicitudes por un importe próximo aos 150 millóns de euros. Este ano a convocatoria pasa dos 17 millóns e medio de euros do orzamento que tivo no 2024 ata os 19 millóns. Fondos, dixo a conselleira, que permitirán conceder operacións de financiamento por importe superior aos 150 millóns de euros.
Estamos acompañando, como a moitas outras PEMES dentro da comunidade, neste caso, pois con 3 préstamos dentro da liña de acceso ao financiamento que ten a disposición todavía o IGAPE dende principios de ano. No caso desta empresa, pois foron 500.000 en total euros de préstamo, o que poido acceder gracias a esta liña que agora mesmo, como digo, todavía ten crédito disponible. Este ano son 19 millóns de euros os que están a disposición das pequenas e medianas empresas de Galicia. Somos una empresa familiar y, como decimos nosotros, pensamos que somos más modestos de lo que realmente nos dicen que somos. Tenemos una trayectoria hace muchísimos años, más de 50 años, aquí en nuestra comarca, en Villagarcía de Arosa. También encantados de que el ayuntamiento siempre cumple con nosotros y siempre nos apoya. Y bueno, pues efectivamente, como decimos nosotros, el día a día es el que nos hace estar aquí donde estamos. La empresa sigue trabajando, sigue dando empleo aquí a la comarca y siempre de la mano tanto de las entidades financieras, como repito, como de la Consellería y del IGAPE, y esperemos que sea por muchos años. De DUE, a empresa textil rianxeira faise coa primeira edición do Premio Luis Seoane de Deseño que promove a área de cultura da Deputación da Coruña. A firma que dirixen Charon Froján e Alfredo Olmedo resultou escollida por maioría entre as 10 candidaturas presentadas. Na súa valoración, o xurado, presidido pola deputada de Cultura Natividade González, valorou a capacidade de DUE para potenciar o deseño dunha maneira radical en vínculo co territorio, os procesos artesanais e o contexto local e a súa aposta por traballar no global dende o próximo cunha proxección internacional dende o rural en coincidencia coa maneira de entender o deseño que tiña Luis Seoane. O enfoque artesanal dos seus traballos, que se plasma en telas ilustradas a man e series personalizadas, son algúns dos sinais de identidade de DUE que leva mostrando as súas creacións durante máis de 20 anos por todo o mundo, nas Semanas da Moda de París, Milán, Madrid, Barcelona, Berlín ou Toquio, entre outras citas nas que estivo presente tempada tras tempada. E o Viveiro de Empresas de Ribeira colleu esta mañá unha xornada informativa sobre o cooperativismo. Unha dúcia de alumnos do Programa Integrado de Emprego coñeceron as vantaxes desta fórmula xurídica á hora de emprender. Alumnos do Programa Integrado de Emprego de Ribeira participaron esta mañá nunha xornada informativa sobre o cooperativismo como vía de emprendemento. Ademais de afondar nas características desta fórmula xurídica ao seu alcance, coñeceron os distintos tipos de cooperativa, que non só están enfocadas ao ámbito laboral, senón tamén ao consumo. Profundizar no que sería unha cooperativa á hora de emprender, como unha fórmula xurídica máis que teñen ao seu alcance. Entonces o meu obxectivo neste momento é eso, darllas a conocer, que sepan en que consiste, os diferentes tipos de cooperativas cos que poden atoparse e naquel en que poden encaixar. Vale, porque hai nas cooperativas nas que neste caso insistimos onde podes crear o teu propio posto de traballo, pero noutras, o mellor, nas que podes consumir calquer produto, onde calquer persona socia da ciudadanía, pois podemos formar parte de algunha desas. Polo tanto, é un pouco acercalas a esta fórmula xurídica para emprender ou para consumir ou para conseguir algo, non? Ademais da sesión teórica, os participantes tiveron ocasión de achegarse á práctica a través da experiencia do socio dunha cooperativa local que presta servizo no eido sociosanitario. É un socio dunha cooperativa daqui da zona, de Ribeira, que se chama Enraizando a Cooperativa e dedícase ao ámbito sociosanitario, porque dan servicios e traballan pois con todas aquelas actividades relacionadas con servicios sociales da zona, prevención de adiccións, e agora queren poñer en marcha un proxecto moi interesante de casas tutorizadas para persoas con vulnerabilidades diferentes. O obxectivo da xornada é explorar novas fórmulas de autoemprego para que, unha vez concluído o proceso formativo, os alumnos poidan decantarse pola que mellor se adapta ás súas necesidades. O Orgullo en Pontevedra vivirase este ano dun xeito especial. A programación coincide en plena celebración do Multiesport de Triatlón e o Concello quere aproveitar a ocasión para presentarse como unha cidade segura e respectuosa. A cita central será o día 28. Ademais da festa na Alameda, celebrarase a manifestación reivindicativa baixo o lema "Nin un paso atrás, nin unha letra menos".
Do 17 ao 30 de xuño, Pontevedra despregará a súa programación co Gallo do Orgullo 2025, unha proposta que o goberno local define como orgullosamente diversa e que este ano coincide con eventos de impacto internacional como o Multisport de Triatlón ou a Bienal de Arte. Teñen que saber todes e todos os que veñen que esta é unha cidade segura, amável e respetuosa, e faime ilusión que nun dos actos máis multitudinarios pois podamos lucir orgullosas en Pontevedra. O programa comezará co coloquio a diversidade nas aulas, materia pendente no Teatro Principal. Aproveitando a celebración do Mundial de Triatlón, o mércores 18 falarase da discriminación que sofre a xente trans no deporte con Laura Bugallo. Tamén o martes 24 abordarase a pegada lésbica nos deportes de contacto, fútbol gaélico e rugby. En canto á persoa homenaxeada este ano no Marco do Orgullo, o escollido é o xestor cultural Marcos López. O acto será o día 27. No Orgullo sempre facemos como mención especial ou unha homenaxe a xente disidente que viviu na cidade. Falamos de Juanito Meregildo, da señorita Carmiña. Este ano, con moito pesar, vamos a dedicar a homenaxe a un compañeiro que faleceu o ano pasado, Marcos López, que é un xestor cultural ben coñecido na cidade, que sen el está sendo bastante difícil organizar todo o programa. O día grande da programación será o sábado 28 de xuño. O Parque das Palmeiras acollerá unha gran festa con música durante toda a xornada e actividades infantís. Xa ás 8 da tarde celebrarase a manifestación baixo o lema "Ningún paso atrás, ningunha letra menos", manifestándonos en contra das violencias e da discriminación que sofre o colectivo estes días, nuns tempos tan polarizados e tan extremos como os que estamos vivindo. Penso que é máis necesario que nunca manifestarse, ser visible e protestar na rúa, non? O lema deste ano será "Nin un paso atrás, nin unha letra menos", porque penso que todas as letras do colectivo LGBTIQA+, son igualmente importantes. A programación complétase con presentacións de libros, a celebración da Feira Marica nos Xardíns de Marescot, un club de lectura queer organizado pola libraría Seijas na Casa das Campas e as proxeccións do Festival Audiovisual Ambienta do 23 ao 27 de xuño. Este día está prevista tamén a actuación de Mondra na Praza de España. Vilanova será un ano máis o punto de inicio da Ruta Quetzal. A expedición partirá o día 29 de xuño deste municipio co Camiño de Santiago como gran protagonista. Percorrerán os concellos de Mar de Arousa e mesmo farán un treito da Ruta do Padre Sarmiento. Nesta edición, na que van participar 200 mozos de toda España, o grupo tamén descubrirá a tradición xacobea noutros territorios como en Lugo, Ourense e Extremadura. Vilanova converterase de novo no punto de partida da Ruta Quetzal creada polo xornalista Miguel de la Cuadra Salcedo no ano 79. Uns 200 mozos chegados de toda España arrancarán dende aquí o 29 de xuño a súa aventura. Unha edición na que o Camiño de Santiago será o gran protagonista e que permitirá a rapazada entrar en contacto coa tradición xacobea. Este año hacemos el camino de la costa, de esta costa del Salnés, por eso hemos llamado la expedición del corazón del Salnés al Camino Mozárabe de Santiago. Van a hacer el camino del Padre Sarmiento. Outra das etapas van a arrancar en Sanxenxo. El camino portugués de la costa desde Sanxenxo, desde la Lanzada, gracias al Ayuntamiento de Sanxenxo que nos deja dormir en Noaia. Allá se van a despertar con el cielo por techo, el cielo gallego, y desde ahí van a empezar una ruta por la costa, 24 kilómetros, hasta llegar aquí, a Vilanova. Unha segunda estadía en Vilanova que tamén lles permitirá coñecer a realidade desta zona como o marisqueo, a industria conserveira, así como a figura de Valle Inclán. A ruta completarase cun percorrido polo resto de concellos de Mar de Santiago e outros treitos en Lugo, Ourense e Extremadura. Hoxe na presentación, o director de Turismo de Galicia destacaba que esta iniciativa serve para trasladar aos mozos os valores do camiño. Se supón que son persoas xa reflexivas, que coñecen como son os distintos contornos e contornos polos que van a peregrinar, pois para nós é moi importante e estratégico que a xente moza pois se este en contacto co camiño. Dende o Concello de Vilanova agradecen que de novo o municipio sexa un dos grandes protagonistas desta Ruta Quetzal. Nosotros estamos moi agradecidos de que se empiece en Vilanova de Arousa y que se haga siempre el Mar de Santiago. Y que es otra cosa, que es gente joven,
que haces una selección magnífica de unos chavales magníficos que representan a todos los rincones de España. En este momento yo creo que es importantísimo. Y después, por otro lado, por supuesto, nos haces una propaganda y una imagen de nuestra comarca que es único. Para esta edición rexistráronse 1000 solicitudes, das que foron seleccionadas 200. Ademais de atender o seu currículo académico, nesta edición tamén se seleccionaron a través do denominado valor meritorio, é dicir, tivose en conta de forma positiva a mozos e mozas federados en algún deporte, que teñan formación musical ou que teñan recoñecida de forma oficial a aprendizaxe de algún idioma. O Departamento de Turismo de Ribeira programa ao longo deste verán un ciclo de cine mudo. O visionado de grandes clásicos cinematográficos terá un atractivo engadido porque vaise desenvolver en areais da contorna. 6 películas en 6 praias. Esta é a nova proposta do Departamento de Turismo de Ribeira, que promove un ciclo de cinema mudo ao aire libre. Vamos a poñer en valor 3 puntos que nos parecen fundamentais para tratar o turismo de Ribeira, como é o primeiro deles poñer en valor a nosa contorna natural. Vanse a facer 6 proyeccións en 6 praias que non, en algunhas ocasións, algunhas delas non son das máis coñecidas de Ribeira, nin as de maior facilidade de acceso. En segundo lugar, vamos a apostar por un turismo que nos parece que é o fundamental, que é un turismo familiar e cultural que veña aquí a Ribeira faga promoción despois das nosas virtudes. Arrancará na praia do Almacén, na illa de Sálvora, para o que o Concello disporá 2 embarcacións que sairán a media tarde dende o Porto de Aguiño. Salirán con rumbo a Sálvora, as dúas salirán de ida para lá polo a altura de Pedra Bella, máis Insuabela, recorrendo Insuabela, e pos a Area Mesa, pasando polo que son as Tangonas, irá rumbo polo Parque Nacional das Illas Atlánticas, para o muelle. Atracarán ali as 2 embarcacións facendo 2 viaxes de ida e volta. Ao vir de volta as embarcacións van a facer un cambio de rumbo, van a meter o rumbo por Bionta, entre Bionta e Canca Jaboteiro e a Susto o Chapeo, para facer un cambio de ruta para que non vayan polo mismo sitio. Esta será a única sesión que requira inscripción previa a través da Oficina de Turismo, posto que conta con prazas limitadas. O resto serán de acceso libre e terá lugar distintos sábados ata o mes de setembro nas praias dos Mosqueiros, a Ladeira, Area Basta, Supinal ou Area Secada. A beleza do entorno irá acorde cos títulos elixidos, con grandes referentes do cinema como Nosferatu ou Metrópolis, entre outros. Pois así rematamos por hoxe, tamén por esta semana. Actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí, vémonos o vindeiro luns.